Dende o ano 2005 a Xunta encárgase da xestión da depuradora municipal da Pobra, unha intervención que agora vende ampliarse por 2 anos máis, cun novo contrato, cun investimento de 1,7 millóns de euros. Segundo explicou a titular de Infraestructuras e Mobilidade, Etel Vázquez, esta acción permitirá garantir unha xestión profesional e innovadora da estación de augas residuais. Dende o ano 2005, Augas de Galicia leva xestionando esta depuradora. O pasado mes de abril do ano 2021 o Concello nos solicitou que estaba interesado en que Augas de Galicia continuara e nese sentido, dende onte mesmo asinamos un novo contrato para a xestión e explotación desta depuradora en Pola do Caramiñal, un novo contrato para garantir unha xestión profesionalizada e unha xestión que garanta a calidade das augas aquí en Pola do Caramiñal. A conselleira tamén avanzou novas melloras na EDAR. Así anunciou un novo investimento da Xunta por importe de máis de 200.000 euros para mellorar o sistema de saneamento e depuración, dotando a depuradora dun novo sistema terciario que optimiza e incrementa as posibilidades de tratamento. Este mes de febreiro tamén licitaremos ese contrato de desinfección de novos rayos UVA para garantir, con esa inversión de 205.000 euros do tratamento de desinfección de rayos UVA, garantir a desinfección completa das augas que sexan tratadas nesta depuradora. Dende a Xunta incidiron tamén na necesidade de colaboración por parte do Concello no control e na adopción das medidas para evitar que as augas residuais en tratamento previo cheguen á depuradora, causando o seu colapso. Un aspecto que o alcalde Xosé Lois Piñeiro agarda poder cumprir. Nos queda moito por mellorar na calidade das augas que chegan á depuradora. O control de vertidos é un traballo exhaustivo por parte do Concello. Temos reunións trimestrais, Augas de Galicia, Técnica de Medio Ambiente e o propio alcalde para intentar mellorar eso. Temos reunións periódicas cas empresas e temos que conseguir que ese vertido chegue aquí nas mellores condicións posibles, porque eso vai a redundar nun proceso depurativo moito mellor e, polo tanto, o efluente que chegue ao mar, finalmente, o medio receptor, será o adecuado, o que poda asimilar ese ecosistema.